Cero, Ourense en la Onda. 1:12 minutos, continuamos en Ourense na Onda, en Onda Cero. Quienes sigan un pouco a política saben que esta é a recta final para os socialistas ourensáns para elegir quen será seu secretario xeral. Unha primeira votación esta fin de semana na que a militancia socialista decidirá neste momento entre tres candidatos: Noela Blanco, Manuel Pachi Vázquez e Rafa Villarino, que é o noso convidado neste momento. Rafa, bos días. Bo día, moi bo día. Bueno, antes de nada, porque a actualidade obliga, intúo, presumo que os socialistas ourensáns e particularmente quenes son candidatos neste proceso de primarias están particularmente incómodos hoxe con unha nova que non por agardada igual pois non se non cabía pensar que podía saltar neste proceso de primarias, que é a petición da Fiscalía que pode conlevar que un dos candidatos, Manuel Pachi Vázquez, que por certo estará mañá neste mesmo estudio tamén, poda ser procesado, polo tanto poda estar no banquiño dos acusados pola súa xestión na política de contratación no Concello de Carballiño cando dirixía ese concello. Digo incómodos, ese sería o término? Bueno, non é unha boa nova para o partido, obviamente, non? Cando acontece algo así, que era unha posibilidade que non tiña por que ocurrir, pero o caso que sí que ocurre, e unha vez que sucede, pois obviamente non é bo para o partido, non xera tranquilidade, non é, bueno, distorsiona un pouco incluso a propia campaña en sí mesma. Afectará a decisión dos militantes, que son quenes ao final teñen a última palabra? Bueno, a militancia, obviamente, cando isto acontece, pois tamén ten reaccións, non? Obviamente non creo que sexa neutra. Supoño que terá algún tipo de impacto, pero, bueno, descoñezo efectivamente cal pode ser a reacción de uns e doutros. Só podo avanzar que a discusión está na rúa, que as posicións da xente, pois, bueno, son, dependendo de quen sean partidarios dun ou doutro candidato, estánse, digamos, polarizando. Pero, bueno, veremos que acontece, non? Veremos que acontece ao longo destes días. Quenes hoxe son candidatos, quenes optan a dirixir o Partido Socialista, en algún momento, pouco hai tanto tempo, formaban unha piña, estabades todos nun mesmo barco, ou sigue estando ahora, pero, digamos, con un interese común. Hoxe hai tres opcións diferenciadas. O mellor, non sei se entende igual dentro do Partido Socialista que fora, o que para uns é pluralidade e debate de posicións e polo tanto saudable en democracia, para outros é disputas entre familias. Bueno, tamén éramos 4 e agora somos 3. É dicir, as afinidades existen. Moitas das propostas que propoñemos son obviamente comuns porque somos do mesmo partido. E as diferencias tamén existen, é dicir, porque neste caso planteanse opcións que son reflexo da diversidade, non? Non creo que sexa malo, si é certo que o Partido Socialista neste caso pois é un exemplo para as demais formacións políticas, porque a transparencia, a apertura, e incluso saindo mellor á rúa pois algúns dos conflitos que evidentemente existen, pois non é malo a hora de transmitir cal é a realidade do partido. Outra cousa é que, bueno, que as confrontacións existen, en algún momento determinado pois tamén son negativas, pero é un pago que hai que cumprir para poder cumprir ese objetivo de transparencia. Que detrás é que hai algo detrás? O entendemento entre a candidatura que encabezaba Álvaro Vila, a chamada terceira vía, que chega a confluir coa que vostede encabeza? Pois o que hai é un espírito compartido de moita xente, de moitos militantes que realmente nos empuxaron, foron eles os que realmente casi nos obrigaron a dar este paso. Houve un momento en algunha declaración que eu dicía a militancia non entendería moi ben que non chegáramos a confluir, como foi o caso, e conversemos, pero moi facilmente porque, bueno, leváronnos en volandas, é dicir, realmente era algo esperado, era algo, digamos, vaticinado por todo o mundo, entonces, pues bueno, é algo que é natural en este sentido. Hai un sector do Partido Socialista, bueno, hai, digamos, ou entendo, visto dende fora, unha certa indefinición en canto a apoio, sobre todo dos socialistas valdeorreses, por un lado, e por outro lado, de unha parte importante da agrupación socialista de Ourense, da cidade de Ourense, da que sai, ademais, días atrás, a proposta de que todos sumen, todos acaben confluindo nunha mesma candidatura. Bueno, o caso de Valdeorras, pois obviamente pois están pasando os candidatos por ali, digo están porque eu irei hoxe,
E obviamente supoño que terán que esperar a escoitarnos a todos para despois ter unha opinión concreta. Mentres o que ocurre son novas nos medios de comunicación, novas nas redes sociais, pero o que está acontecendo é que cada vez que vamos a visitar un lugar, pois a opinión da xente, pois bueno, podese ir conformando a medida que nos escoita, pregunta, responde. Tampouco somos tantos militantes. Yo vou de todo isto é que podemos pois intercambiar opinións, puntos de vista, e moitas veces levarnos sorpresas, non? A veces a xente cree que as redes sociais ou cree que os medios por internet que son a panacea, que permiten formarse unha idea clara das cousas, pero despois vese que non é así. Digamos que no contacto persoal, na xestualidade, no tono como se digan as cousas tan, digamos, fora do que é a mensaxe puramente escrita, pois teñen influencia. Mais alá disso, despois enténdese moito mellor as cousas cando se poden, digamos, debatir, non? Neste caso, pois, esa é a situación na cidade. Con respecto ao que dicía, houve un escrito que, pero non era exactamente así, porque non sei se escrito compartímolo en certo sentido, o escrito da Unión, salvo unha excepción que había ao final, porque claro, non podemos predicar unha unión, pero unha unión de todos contra alguén, non? Digamos que esa parte final era que lle sobraba de algún xeito ese escrito. Eu penso que ese espírito dese grupo sí se vai respetar, e nós ademais sempre mostramos a nosa disposición a confluir, porque inevitablemente despois do día en que pechen estes comicios confluiremos. Con quen confluiría antes? Con a candidatura de Manuel Pachi Vázquez ou coa de Noela Blanco? Con quen pode chegar a haber máis afinidades, tendo en conta que Noela Blanco ten expresado que non ten intención de confluir de momento, mesmo criticaba esa fusión das candidaturas da terceira vía e a súa que encabeza vostede? Bueno, hai unha cousa que me resulta difícil de entender, é dicir, como alguén se pode pechar a confluir sin saber de que se está a falar, non? Son liñas programáticas as que teñen que levar no fondo a confluir ou non confluir, non persoas. É dicir, personalmente teño unha boa relación cos dous candidatos e coa xente que está nas candidaturas, pero eso non vai decidir cal vai ser a inclinación da miña postura, sino que vai ser que é o que propoñen en concreto. E, ademais, dicir que é un contrasentido confluir, pois non é ningún contrasentido. O contrasentido sería non confluir cando se comparten cousas. É dicir, permanecer nunha mesma liña cando se está dicindo o mismo hasta o final, a verdade é que carece de sentido por completo. Claro, si ela percibe que non hai coincidencia no xeito de actuar nos planteamentos, aí entendería, non? Con respecto á candidatura de Pachi Vázquez, digo candidatura porque unha das confusións que temos xeralmente é de confundir o todo coas partes, pensar que todo o mundo é exactamente igual dentro dunha mesma candidatura, pero como non se trata de persoas sino de liñas, eu preferiría falar de confluencia en función de programas. No caso do grupo Sumando, que é coñecido popularmente como a terceira vía, pois é que foi tan natural, porque nós temos un documento escrito, que ese documento escrito estamos facendo chegar a máis grupos, un documento amplo, porque o que sae nas redes sociais certamente non deixan de ser apuntes, en algún caso, pequenas notas que non permiten chegar a ningún tipo de conclusión. Entonces nós, a través deses escritos que compartimos, pois foi como chegamos a concluir que efectivamente estamos na mesma tendencia ideolóxica e que resulta realmente fácil ou difícil confluir. No caso da candidatura de Noela, pois, bueno, nos vimos o que vimos por internet, o noso documento témolo a disposición, estamos dispostos a confluir con todo o mundo, sempre cando as liñas programáticas sexan as mesmas. Este ten que deixar de ser un partido de bandas e bandos, ten que ser un partido que funcione en torno a ideoloxía, principios, e sobre esa base nos traballaremos con todo o mundo e con independencia, porque non vamos a aglutinar as persoas dentro dunha candidatura a considerar que todas sexan homoxéneas, sino a todas aquelas persoas que teñan interese por estudar as liñas políticas e ver se confluimos ou non, pois estaremos dispostos a compartirlas e a confluir. Está vostede tamén entre os sorprendidos pola decisión de Manuel Pachi Vázquez de concurrir a este proceso, porque son moitos, parece que pillou a todo o mundo co pé cambiado. Sí, evidentemente. A min pilloume co pé cambiado, sí. Cal foi a decisión, cal foi o motivo polo que vostede decidiu dar este paso, optar a Secretaría Xeral dos Socialistas Ourensáns? Por qué? Bueno, hai unha cuestión que é de talante político e outra obviamente de tipo persoal, non? De talante político é que o partido está nunha situación de declive moi acentuada. É dicir, poderíamos decir, se fixéramos unha metáfora, que non hai casa. Pero o problema non é que teñas que construir unha casa
de novo desde os cementos, sino que ademais tes que reconstruíla cando os elementos, os piares, os marcos, as portas xa existen e moitas veces están desvencellados e moitas veces pois tes que intentar de alguma maneira, con todo o cariño do mundo, intentar construir un proxecto novo. Entonces, temos por unha parte moita xente que no seu momento pois decidiu non chegar a formar parte deste partido porque sentíanse, bueno, decepcionados, xente que nas agrupacións se sentía abandonada, xente que estaba farta das liortas internas, persoas que ademais percibían que parecía que os intereses persoais estaban por encima dos fins sociais do partido, e todo eso o que levou foi a que, bueno, que había xente que estaba con apatía, con resignación, veían a ausencia de proxecto político. E, ademais, todo eso levounos, no último caso, as últimas eleccións autonómicas, o peor resultado da nosa historia. É dicir, confluindo todo eso, era motivo máis que suficiente para decidir hai que dar un paso adiante. A segunda parte, a persoal, pois, bueno, eu penso que hai momentos da trayectoria profesional, persoal, vital, que dicen, bueno, ou fago algo agora, ou despois queixareime sempre porque non o intentei, polo menos. Pero esa é a parte menos relevante, a parte persoal, porque a nadie se lle escapa que todo isto ten que ter unha confluencia de persoas, ideas, equipos para poder cambiarlo. En os encontros que está a manter coa militancia, que lle transmite? Xa non digo un militante da cidade de Ourense, mellor máis pegado a unha realidade urbana, senón como vostede é alcalde dun concello pequeno como Amoeiro, que transmite ese militante nun pobo no que, pois seguramente, como hai tantos, a maioría do PP aplastante, onde militar na esquerda resulta máis complexo, máis complicado, e onde o propio aparato tarda máis en chegar, o aparato do Partido Socialista? Transmíteme dúas cousas. Por unha parte, unha sensación de illamento, de sentirse sós, abandonados, iso por un lado. Por outra parte tamén eu vexo a valentía e o valor, que é xente moi valorosa, que a pesares de todo, das circunstancias moi difíciles nas que están traballando, manteñen unha estrutura, que é unha das virtudes que ten o partido, o ter unha historia tan longa, pois ten agrupacións, e estas agrupacións, a pesares de todo, pois sobreviven en algún caso. En outros casos, pois están a punto de desaparecer. Entonces, o que me transmiten é que se sinten esquecidos, sinten que cando queren resolver un problema non contan con ninguén que os apoie. Ou preguntarlle cal é o procedimento que siguen para levar a cabo pois determinadas accións a nivel municipal, pois a veces recurren, pois bueno, o que se lles ocurre, tampouco hai realmente unha estrategia de base por detrás. E todo iso pois fai que sexa moi difícil que esta xente é un mérito enorme que este, a pesares de todo, cando non están gobernando, porque é máis sinxelo levalo cando se está no goberno. Nós no Concello de Amoeiro que levamos anos gobernando, e gobernamos tamén en solitario, hai que dicilo, pero, bueno, polo menos hai un marxen de transformar a sociedade, poñerse en contacto ca veciñanza, chegar a facer cambios, pero cando se está na oposición, a veces nunha oposición aplastante, abafante, se ademais o partido non apoia, pois, lóxicamente a situación é moi desalentadora, non? Nos intentamos realmente traballar como motivadores, é dicir, estamos indo aos lugares, estamos dicindo que é posible, pero ademais é que é verdade, que é así, porque realmente todo isto tamén notamos a outra parte, que a xente está desexando que alguén veña e lle diga, veña, ánimo, temos un proxecto, vamos a cambiar isto, é posible facelo. Cando adoptamos este discurso e presentamos exemplos concretos e novos xeitos de actuar, a verdade é que a xente recupera un pouco a esperanza, o ánimo, e creo que eso nos pode levar a cambiar por completo a dinámica na que está inmerso o partido. Unha das propostas que escoitamos nesta, digamos, campaña das primarias socialistas é a de un goberno da Deputación na sombra, ver e traballar xa pensando na posibilidade de arrebatar algo que a día de hoxe semella impensable, arrebatar a maioría absoluta ao Partido Popular na Deputación. Quere isto decir que o actual grupo provincial socialista non colma as expectativas, digamos, de quenes exercen a militancia nos postos de representatividade municipal? Son dúas cuestións diferentes. Bueno, de goberno na sombra, non? Que nos preferimos chamar de goberno alternativo. Goberno na sombra é, digamos, o calificativo que utilizan os laboristas británicos, chamanlle así, ademais oficialmente. Ninguén o ve mal, pero aquí ten outro tipo de connotacións. Non. Nós o que queremos con esa alternativa, con ese goberno alternativo, é amosarlle a cidadanía que é posible presentar algo diferente e, sobre todo, conseguir o que nos queremos, basicamente, que é devolverlle a Deputación ao pobo, cousa que nunca tuvo nesta provincia. Vamos devolverlla, pero vamos devolverlla porque o que hai ahora mesmo é simplemente a xente ten que abrir os ollos dunha vez
hai unha Deputación Provincial que está en mans do que é unha familia, é dicir, un grupo de persoas, que esas persoas dedican todos os seus esforzos a manterse no mesmo sitio que é o único que lles atrae. É dicir, por que non se desenvolve esta provincia? Por que non se están facendo cousas que poderían cambiar a dinámica? Porque non teñen interese as persoas, as élites que están gobernando esa Deputación en que cambia a situación. Si a situación nesta provincia se basara na movilización social, no desenvolvemento, no pulo nas iniciativas, eles non estarían aí. Entonces non lles convén en xeito algún por facer nada que mude esa situación. Por lo tanto, está claro que o discurso deles, tan pronto hai unha alternativa en fronte, pois desvanécese. E o que nos estamos plantexando é presentarlle visualmente, a través de mensaxes, a través de propostas concretas, que hai un novo xeito de facer as cousas, e iso que vai trasladar ese goberno alternativo, que non ten nada que ver, a súa vez, co goberno que está ahora mesmo representando os municipios dentro do ámbito da propia Deputación, que, digamos, é un equipo formado noutro momento, con outro tipo de persoas, con outras responsabilidades, e que, obviamente, cando ese goberno alternativo que se cree empece a funcionar, lóxicamente funcionarán coordinados con el. Pero é algo novo que vamos a crear dentro da estrutura do partido, non integrado, de momento, obviamente, hasta que se consiga eso que non é unha utopía, que é o cambio real no goberno provincial. Estamos a 2 deputados de conseguilo. Si, non é difícil. É posible, sería a primeira vez na historia que se podría conseguir. Por último, gañe quen gañe estas primarias, haberá sosego despois? Ou máis ou menos sosego en función de quen gane? É obriga de quen gañe crear ese clima para traballar todos unidos, non pode ser de outro xeito. E se gaña vostede de algún xeito, algo moi habitual en política, pasar rebarbadora, quenes non estiveron comigo, pois non poden, digamos, formar parte deste proxecto. Todo o contrario, de feito xa estamos facendo. Ademais, nosos acordos ao que estamos chegando, quero tamén que quede claro, non estamos en ningún caso ofertando sillóns, nin postos, nin secretarías, nin cousas por estilo. Non hai ningún documento escrito, ademais, é dicir, é unha cousa entre compañeiros, e nos intentaremos, ademais, a medida, ademais é lógico velo, a medida que as afinidades vayan dando lugar a novos acordos, eses novos acordos van transformar realidades previas, e todo iso vai crear unha nova realidade final, na que cantas máis persoas estemos, máis posible é que sea sostible no tempo. E por último, renovación total ou conxugar renovación con experiencia? Vamos a ver, renovación. O cal non quere dicir que as persoas que estén aí que teñan que forzosamente desaparecer de Estea, pero sí pasar a ocupar un segundo posto, un posto secundario en todo caso, porque o que está claro é que os liderazgos teñen que ser novos, como novo ten que ser o modelo. Rafael Villarino, candidato a secretario xeral dos socialistas ourensáns, pois a ver que pasa nesta xornada de votación, que pode resultar que xa salga un gañador ou unha segunda volta, que é algo o que tamén os socialistas non están afeitos, pero que pode resultar moi interesante. Bueno, sería bastante incómodo ter que vir a votar o 30 de decembro, moi mala data, sí. Pero bueno, se non queda outro remedio, obviamente habrá que facelo. Sacrificados somos. Vamos a ver que ocorre tamén. Moitísimas gracias por compartir este tempo con nós, sorte nese camiño. Moitas gracias por darnos voz. 1:30 minutos, continuamos en Ourense na Onda, en Onda Cero. Mira, mi nuevo Toyota Yaris Hybrid. ¿Qué pasada? Toyota Yaris Hybrid. ¿Qué pasada?